solitario. Estamos a ver las imágenes do partido, un partido no que, como di Luis, non é un campo doado, ni muitísimo menos, hai que sufrir para elevar os triunfos. En este caso, mira, ocasións tan claras como esta para o Vilalonga. Espectacular. Alex errou na súa saída, perdón, Pato Guillén, e Machu foi o que non aproveitou. Máis oportunidades para os locais. Tachi e boa parada de Pato. E xa na segunda metade, máis dominio dos visitantes. Ata que chegou, no minuto 60, o gol do Ourense, Éder, despois do centro de Sergio Martínez. Aí está ese cabezazo de Éder, por certo. Sergio Martínez, autor dese centro, irmán de Mar Martínez, que foi o porteiro que esta semana lesionou involuntariamente, por suposto, a Jesús Vázquez. Éder, que leva 11 goles xa esta temporada. Pois Ourense, que agora é líder, xa decimos, en solitario, despois de conseguir este triunfo en San Pedro. Eu creo que do mellorciño fomos moi superiores ao Ourense, pero faltanos esa calidad que temos que ter ofensiva, que temos ocasións, pero nos materializamos, bueno, damos de vida ao rival, e creo que con pouco que fixeron pues nos elevaron 3 puntos, que creo que o resultado non é xusto. Doulle un mérito enorme aos meus futbolistas, porque gañar en este campo non é nada doado, sobre todo con un equipo que os equipos chamados grandes tiñalle tomada a medida. Pois aí teñen esa táboa clasificatoria. Diferenzas escasas desde o primeiro ao cuarto. Ourense líder 61 puntos, Cerceda 59, Alondras 58 e Pontevedra 56. Aumenta esa distanza, sobre todo co Racing Vilalbés, despois da derrota sufrida esta xornada, que é quinto con 51 puntos, e o Deportivo Vega, como dicía antes Timi, non se engancha, non acaba de engancharse a eses postos para loitar polo ascenso. Sexto con 49, algo máis longe aínda, o Rápido de Bouzas con 46, e como decía Patricia agora mesmo no seu vídeo, o Racing de Ferrol, noveno, con 43, a 13 puntos desa posibilidade. Polo medio está o Somozas con 44. Por abaixo, temos o As Pontes con 30 puntos, o Lalín con 29, o Betanzos con 26, o Areas con 25, e o Sanxenxo, que pecha a táboa, con 23 puntos.